tal, señoras e señores? Son as 6:32 minutos. Chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Xa sabedes que sempre dicimos que as receitas é cousa vosa. Da xente que está na casa que envía todos os días ao noso Instagram @avoltascoprato. Pero os cociñeiros, e volveu de vacacións por fin, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Outra vez. Non pasa nada, Xa quedamos nós aquí levantando o país. Porque se é por Xulio, que? Eu fun de representante ao estranxeiro. Isto vexe por fora, ademais? Sí. E que tal? Ben. Como na casa non, pero... Como na casa non, pero ben. A comida como aquí non? Non. Pero polo demais todo ben? Moito espaguete. Polo demais todo ben, Todo ben, todo moi ben. E a nosa queridísima Begoña? Eu estou de maravilla. Estás ben? Sí, mira que cara teño, maravillosa. Pero perdiches onte. Sí, que llevar a facer? Sí. E Antonte tamén. Sí, eu levo unha racha perdedora. Pero estás contenta. Claro, que vou facer? Eu non choro por eso. A ver se gañas hoxe, porque imos ver a receita do día de hoxe, imos ver que nos trae Eva de Moeche. Hola, son Evita, veño de Lavacengos Moeche e vou presentarvos unha receta dun pastelón de aproveitamento. Primeiro vamos poñer o forno a quentar a 220 grados, nosotros vamos ir picando unha cebola moi miudiña e vamos a botar nunha sartén cun pouquiño aceite. Nosotros o que vamos ir facendo é picar os restos de cocido para despois añadilos á sartén coa cebola e mezclar todo. O que faremos será botalos encima dunha plancha de hojaldre que taparemos con outra e cerraremos os bordes aplastándoos con un tenedor. Curaremos a superficie, irá ao forno sobre 20-25 minutos. Invitovos a todos a que os animedes a facer esta receta, que vos guste. Pois esa é a receita de Evita, de Eva, de Moeche, que vai estar connosco durante a tarde de hoxe. Restos do cocido, que, bueno, é algo super habitual, non? En calquera casa sempre hai restos de cocido, máis caldo de cocido, ou sopa de cocido, o que queiras con cocido. O cocido, se non sobra, que non chegou. É verdad. Entón, o cocido sempre ten que haber de máis. Sempre ten que haber de máis, sempre. Que vas facer ti? Pois, xa que ela fai un pastelón, eu vou facer un arroz. O sea, ti volves das vacacións igual que marchaste. Sí, igual sendo parvo de aquí, o sea, facendo o que che dá a gana. Pero vai encantar. O sea, vai ter un sabor... Perfecto. Que vou afogar a Begoña en sabor. Abajo ten sabor. Abajo ten sabor. E ti, Begoña? Pois eu tamén non lle vou facer moito caso. Bueno, que pasa? Vou facer un prensado co cocido que podemos conservar durante bastante tempo. Está moi guai para estas fechas, porque podemos usar ahora cara a Navidades para... É unha receita ben prensada. Bueno, vai ser un prensado e pode ser que... É parte, se de risa, viste? Home, a ver. Digo eu que se pode conservar, non? Podes conservar no congelador e aparte podemos usar como entrante ahora navideño. Como embutido. E tal, como un embutido, sí. Que ben, bueno, pois veña, rapaces, chegou o momento a cociñar na Voltas co Prato. Marcho con Xulio, porque como non estivo esta semana, non vai a ser que lle pareza mal que non estea con el. A mí nunca me parece mal. Bueno, despois protestes. No, protesto. A ti non che parece mal, porque levas ben así a relación que temos, e despois demandas cariño tamén. Claro. É que eu son cariñoso, Xa sei, eu tamén. Sí, ti demais. Sabes que? Tívome que dar ela, esta semana, así a comida. Abra a boca. O día que faltemos nós, morres ca fame. Está totalmente. Nin cociñar, nin comer sei. Bueno, mira. Entón eu, como dixen, vou facer un arroz. Vale. Entón, para eso, vou empezar ca base de todo arroz, que é un sofrito. Pero como xa temos restos de grelos e restos de carne, todo eso, vou facer un sofrito moi sinxelo, só con allo e un poquinho de cebola. Vale, perfecto. Entón, picámoslo ben picadiño. Tes grelo, chourito, panceta, costilla... Tes costela e tes orella, non? Sí, orella, pero vou utilizar a parte do oído solo, porque o ser sobrante estar fora da auga, o cartílago endurecese máis. Entón non queremos que toque atopar nada duro aí. Home, iso son restos de cocido, podía ser o cocido, tal cual, eso. Tes os restos vos. Pero bueno, hai trozos pequenos de cada cousa, entón eso non dá para comer unha... Bueno, para un só. Un obrero. Non dá para comer un obrero. Para un obrero non. Por eso. Bueno, xa sabe a xente da casa que pode chamar, para opinar das nosas receitas, para contarnos como utilizan eles o seu cocido, que é o que fan cos restos do cocido. Aí tedes 664-4834-19, ese é o teléfono do Voltas co Prato, e recordade que imos repartir cartiños, como todos os días, 50 euros dunha vez, 50 do outro, o teléfono do Voltas co Prato aberto para vos, que estades do outro lado do televisor. Xulio, veña, dámoslle gas. Pois eso, vamos dar o gas o 5, vale? O máximo de 9, pois a medio gas. A medio gas. Para que vaya pochando tal. É importante, non lle vamos botar nada de sal.
Nada. Nada de sal. Porque xa o cocido está Porque xa o salado. cocido está salado. De feito, a auga do cocido que teño aquí para mollar o arroz está un 50% auga do cocido, un 50% auga. Vale. Para rebaixala, porque senón vai nos concentrar moito sal Sí. e non hai que ahorrille. Escoita, estás chorando pola cebola? Sí, é a emoción de volver. O é a emoción de volver É a ao emoción de programa. volver. Sí. Sí. Xa che dixen que son moi sensible. Vale, ti non pasa nada, nós queremos aquí, vale? Vale. Veña, ou con Begoña. Veña. Begoña, ti cebola non traballas hoxe, Eu hoxe non... non? Non, Vale. non me fai falta. A ver, Iso falle falta a quen fai arroces. A mí nada. embutido prensado de cocido. Sí. Contame como vai iso. Por mira, porque vexo que estou desmigando, estou sacando os huesiños de todos todo. a... Orella tamén tiñes, non? Orella, Vexo todo por aí. que nos sobra, os sobrantes. Pero que ti sí que que tes os temos- restos de todo, non? Claro, hai que aproveitar todo. Ajá. Entonces, isto que vou facendo é, mentre eu vou quitando, vou botando nesta pota, Vale. que o que vamos a facer agora, recocelo na súa propia agua. Recocelo na propia Recocelo auga na do propia cocido. agua, claro, a propia auga do cocido é xelatina. Sí. Claro, desgrasámola e usamos esa parte da auga que é como unha xelatina. Vale, pero entón aquí entendo que dá igual que sexa, pois eu que sei, costela... É importante que teña pata e que teña tamén un pouco de cachucha, porque tamén a pata ten moita xelatina. Ah, vale. Entón, nós temos que aproveitar as partes que teñen xelatina para que aglutinen. Vale. Vale, entón xa lle botei unha pata e quitemos outra. Na miña casa os pés non sobran. Non, os pés non sobran. Poucas En ningún sitio veces. sobran os pés. Poucas veces. Sabes que hai unha festa da uña moi famosa en San Lázaro, en Santiago de Compostela, pois faise festa da uña. Que se comen aí as uñas do porco, sabes? Cocidas, É así. solo, así. Comen pan, cocidas e para dentro, veña, pa peito. Non sabía. Pois sí, pois é un fiestón. Imos ver que lle parece a nosa convidada de hoxe. Que pase, por favor, Eva de Moeche, un aplauso para ela. Hola, Eva, benvida. Ponte por aquí, por favor. Ai, poñeme por aquí, a ver. Resulta que Eva ten pinta de ser moito de cocido, polo que dixeches na receita. Sí, que me gusta. Ao mellor mentías. No, sí que Sí? me gusta. Vale, Non vale. todo a carne do cocido. Ah, non? No. Que é o que máis che gusta do cocido, por exemplo? A costilla. A costela. A costilla A mí tamén, chífame. E a min gusta máis a costela se está de varios días. Ai, no. Eu Ti- de punto. ti do propio No, día? de punto. Sí. Ai, que exquisita, non sei. Ai, son exquisita para todo. Para o caldo, bueno, sí. Bueno, ti propoñías como unha masa follada, non? Sí, como un pastelón. Un pastelón, pero eles non che fixeron caso, ningún dos Bueno, dous. fan ben. Ah, bueno, vale. A ti se parece ben, a min Se tamén. eles non se prefiren facer outra cousa. No. Despois a que vai xulgar va ser ti. Por iso. Vale, Entonces, como se portaron mal, Nós ao queremos mellor- te enseñar algo diferente e super rico. Bueno, Xa pues eu verás. encantada de probar. Xa verás Pois que rico contalle, queda. veña, Begoña, Pois mira, eu contalle. estou aproveitando os restos do cocido. O que vou facer é, con eses anaquiños que fomos cortando, vamos a volvelos a cociñar un pouquiño con esa auga do caldo, que está completamente xelatina. Claro, decía que era importante que levase partes xelatinosas, por Sí. exemplo, parte da cachucha ou parte da pata, non? Claro. Para sí, facer sí. esta receta. Moi importante, sí, porque senón desfaise. O que necesitamos é un pouco de xelatina para que aglutine. Correcto. É unha receita que ten que ir polo menos 12 horas á nevera. 12 horas. 12 horas, Bueno, sí. hai que prepararla 12 con tempo. horas son moitos programas, Tú xa sabes o que tens que facer. Maxi. Sí. Maxi televisivo, entón vamos a ter Sí. que facer a Begoña. Por que tes pan Bimbo? Por mira, pan de molde. Pan de molde, perdón, non sei ni marcas en televisión, vale, pan de molde, perdón. Pan de molde. Perdón. O que vamos a facer é, despois vámoslo tostar un pouquiño para que nos quede crujentiño e meloso por dentro. Entón, o que fixen foi, encamisei un molde con un papel de forno. Espera, esa aí a cámara. Esa aí a cámara. Encamisado. Encamisado aí. Con papel de forner. Aí está, con papel de forno. Aí vai. Vale. E agora poño yo pan. Así. Vai facer un sándwich. Sí, igual cos teus. Síame sí. Xulio está calado, pero está mirando para aquí. Está, Sí, está, verdad, está... Está atento, digo. Veña que- tú comigo, que eu Quero teño aprender. costilla. Eu teño Ah, bueno, costilla. pois iso xa é un punto moi Home, bon, claro. A ver, eu... Ves? Begoña Non ten digo costilla. nada. No, eu non teño costilla. Bueno, eu hoxe ten non uso costilla. costilla. Bueno, vamos ver, porque sabes que pasa? A mí isto, o sea, o de Xulio, un arroz de cocido, sabes que vai estar bo. Sí, a ver. Non, Sí. porque xa diste, vai estar bo, un arroz de cocido. Sí. Isto é unha sorpresa. Pero isto é como algo que nunca provei. Eu tampouco. Entendes? É como un embutido de cocido, eu nunca o provei iso. No. Pois a primeira vez é raro que guste, Sí. Ah, por certo, se hai xente na casa que probase algunha vez un embutido de cocido, como isto, ou parecido a isto que está facendo Begoña, que chama ao teléfono do programa. Queremos saber
que tipo de cocido comedes. Tedes aí o teléfono, chamade, por favor. Super fácil, super rico, e vai quedar top. 664-483419. Mira, ahora vai con outra capa. Voulle poñer outra vez o molde. Mira, que así aprendes. Mira, ves? Ahora vai o pan de molde, así outra vez. Vale, entón, contarlle a xente que puxeches unha capa de pan de molde, os restos todos do cocido que troceaches e pasaches pola auga do cocido, polo caldiño do cocido, e outra capa de pan de molde. Outra capa, e agora aquí o guai é isto. Bueno, voulle cortar a medida, A medida cortaselles. Bueno, pois vai cortado, vamos con Xulio, veña. Vamos ver a Xulio, porque senón hai que facer cariño tamén ao rapaz. Hombre, sí, que de Dios. Que de Dios. Hai que facer un cariño, que é de Dios. Bueno, pois estou facendo... Mira, o arroz máis importante é un bo sofrito e un bo caldo. O bo caldo xa o temos, e o bo sofrito estamos facendo. Bueno, habrá que velo. Un poquinho de allo, un poquinho de cebola, e aquí xa teño os restos do cocido picados. Teño a panceta, teño o oído, a parte máis gelatinosa, o cartílago, o sea, a parte máis interna, non igual da máis interna que a que ten, porque mira, ten máis cartílago. Ten máis cartílago, pero ten esta grasiña. Un pouco máis abaixo, un pouco máis abaixo, que se vexa. Aí está, ves? Toda esta carniña que nos vai axudar a que quede meloso. Perfecto. Vale, entón, chourizo, a orella e a panceta. Xa está aquí no sofrito e agora voy a engadir. Escoita un minuto, Xulio. Estas partes do cocido, que tal as levas, Eva? Eu a orella fatal. Fatal? Decirche que nunca a probei. Pero compensámoslo ca costela. Vale, perdonámoslo, sí, pero bueno. Botaron os dous orella, Ela tamén. O que se lle note menos, pois mira. Vai ser que igual. Eu botelle moi pouquiña, de todas formas. Moi bien, moi bien. É moita costela. É moita costela, mira. Mira canta costela. Xa contabas con ela. Bueno, Eva de Moeche, antes de sentarte na zona dos sufridores nesa cadeira, ti quen dirías que... Así, que te atrae máis a súa receita? Pois mira, de entrada... Este. A de Xulio? Sí. Bueno. Tengo que decir que sí, a verdad, se dixera que non mentiría. Xulio volveu pola porta grande, entón, Hombre. Volve adiantándose, É a mesma para entrar que para salir, A ver como acaba. Polo menos de momento, bueno, aquí vexo moitas cousas que me gustan, entonces, pois... Terá de que probar. Bueno, pois hache gustar. Claro, eu despois probo... É o que sea. Pois Eva de Moeche, séntate, por favor, na zona de sufridores. Un aplauso para Eva, que está connosco. No voltas co prato hoxe, cociñando e probando comida, que é importante. A ver quen está do outro lado do teléfono, a ver que nos contan. Creo que é Margarita, non? Que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Desde Redondela? Sí, señor, desde Redondela mismo. Que bo sitio Redondela, teño amigos ali en Redondela. Sí, de feito, teño un par deles que se casan o ano que ven e voulles ir á boda, así que lles mando un bico xigantesco porque hai moi boa xente en Redondela. É moi bons chocos. É moi bos chocos tamén, ese é certo. Incluso o choco de Redondela, o equipo de fútbol tamén, verdad? Sí. Exactamente. A ver, Margarita, ti algunha vez comiches así algo, aproveitaches o cocido como estamos aproveitando nós aquí no programa? Moitas veces, non tan ben como o fan eles, pero moitas veces. Bueno, Margarita, non digas de menos que ao mellor faz un aproveitamento espectacular, ti. Bueno, eu fago moitas croquetas de cocido, fago revoltos tamén. Bueno, se fai de moitas cousas. O meite non... Oixe, Margarita, mira o que está facendo Begoña, mira o que fai. Sí, xa estou mirando, Estás aplastando con outro molde. Estou prensando. Estás prensando, non? Mira, e agora vouche poñer aí que o postre. Un hormelocotón en almíbar e unha piña en almíbar. Ves? Agora aí. Estupendo. E agora vamos a apretalo ben. Vale. E agora vamos a apretar. Vou apretar ben. Margarita, tenme que decir que isto sí que nunca o biches na vida. No. Porque eu tampouco, muller? A ver, É que temos moita inventiva en Ríos. Sí. As de Ríos saben moito. A de Ríos sabe, sí, sabe. Mira ti, Mira, aí... Ala. Bueno, Margarita, pois tens que vir un día e probamos algo aquí contigo. Bueno, xa pensarei. Xa pensarei. Ao final non vas vir. Eso non se fai. Hai que vir un día aquí. Ti tranquilo, eu cando poida xa irei. Ti tranquilo, que conta comigo. Pois un bico xigantesco para ti e para a xente de Redondela. Chao. Vale, e benvido Xulxo. Gracias. Xulio, benvido. Xulio, como ela queira. Como ti queiras, Aí está. Margarita. Un bico. Chao. Que maravilla. Bueno, supoño que queres ir á neveira. Quero 12 horas. 12 horas? Sí. Pero son 12 ou ten que ser máis? 12. 12. Vale. Sí. Veña. Vamos á neveira, veña. Douche 12 horiñas. Ala. A neveira aí. Aí vai.
12 horiñas, veña. 12 E para horas. facer tempo, porque teñen que pasar 12 horiñas, vamos contarlle 4 cousas á xente sobre o cocido, porque en sentido estricto, o cocido é un conxunto de carnes, legumes e verduras cocidas que tradicionalmente foi prato especial propio dun día de festa, sobre todo cando se presenta na súa versión máis completa. Polo visto, os cocidos son de 5 potas. Son os máis excelsos, Eu só de imaginalos, xa casi me dá unha volta, E iso non é todo, porque servilo tamén ten a súa cerimonia, e segundo don Álvaro Cunqueiro, farían falta 3 fontes, polo menos, para facelo como é debido. Pero hoxe falamos xusto do contrario, de cando xa case non queda nada, e chega o momento de tomar un último caldiño. Agora moita xente opta por conxelar os restos por separado, carnes, caldo e legumes. Pero hoxe aprendemos 2 receitas que nos abren un mundo de posibilidades. Tomade nota, porque estes 2 pratos seguro que van formar parte do vosso receitario a partir de agora. Ou non, Xulio? Home, seguro. Home, e se tes agora un receitario, Mira. que faz? Anotas estas receitas. Mira que sofrito. Mira, mira, a ver, ti mándamo, aí. Non te rimes moito que levas. A ver, aí. Oh. Que? A recente ben. Mira, pois mira, Recente ben, botámoslle arroz como para calquera outro arroz de cantidad, vale? Este sería para 2 persoas, Vale. vale? Uns 140, 150 gramos, porque é bastante contundente, que ten A mí bastante... gusta o arroz, non escatimes o arroz. Vale, pero bueno, se non me collen no chirme, vale? Vale. Vale, e agora subimos o lume a tope, porque o arroz, eu recomendo sempre facelo co lume a tope, por qué? Porque así fai, o fervor da auga fuerte fai que baile o arroz, e non se vai a agarrar. Ah, xa Co vai lume manso o arroz cae contra o fondo. Que bo É cando se truco. pode agarrar, vale? Truco de Xulio, O arroz sempre a lume alto para que vaya bailando. Eso é. Salvo que queramos facer un risotto, estemos pendiente de darlle voltas. Se o que E queremos é digo, que se que verdura diste que lle botaches? Eu, grelo. Como? Grelo. Como? Grelo. Pregunta de concurso por 50 euros. Señoras e señores, que verdura lle bota Xulio ao seu arroz? Grelo. Grelo. Aí está, 664-4834-9 é o teléfono da Voltas co Prato. Podedes chamar e podedes gañar 50 euros. É o momento da neveira. A ver, ponme outra vez un micho. Vamos á neveira. Vamos. Que 12 horas máis rápidas, Sí, máis ben invertidas. Máis ben invertidas. Descansamos, verdad? Sí. Pasou o día. Sí. Ahora Moi ben. vas quedar louco. A ver, vamos ver isto. Vamos ver o que fixo aquí Begoña. A prensa esta artesá que fixo. Prensa artesana. Hai nas... Profesionais, Sí, o sea, pero tú hai nas- podendo facer isto a forrascarte. Oh, un ladrillo tamén che vale. O sea, estás por ali unhas pedras tamén che valen, con tal de que este limpo. Un ladrillo. Non me mates, Non me mates. Logo de 12 horas de neveira, Vale. non quere salir, pero saliu. Estás un pouco... Aí temos, mira. Estás un pouco enfadada hoxe, non? Sí, a mí xa me dou antes. Ou é cousa miña? Eu vou estar enfadada. Non sei. Mira, Hola. mira que bonito. Hola. Ahora cortamos estas partes. Os sobrantes, non? Estes, claro, que mira, ves como sale a xelatina esta do cocido? Sí. Que ten sempre, sale. Xa non sei se parece xelatina ou pan Bimbo. Pan de molde, cañotas. E agora vamos cortar, para que vexas como quedan. Pero que pasada. Mira. Que me está... Para. Isto hai no que ver na casa, O sea, isto teño que ver na casa, porque estamos facendo embutido de aproveitamento de cocido De da Voltas cocido. co Prato. O sea, increíble. Está me dando ganas de meterte un bocado, Depois douche un cacho. Vale. Agora non che deixo. Vale. Entón, agora iso córtalo en taquiños. Agora corto en taquiños. E o que vamos a facer, como lle puxamos o pan, podémolo facer co pan ou podémolo facer sin pan. Xa. Vale. Pero eu que quero é que, para que o probe, quero que este templadiño. Entonces voulle dar un golpe de calor con un pouquiño de manteiga para que se me dore un pouquiño o pan Que ben. e queda así, Que boa idea. riquísimo. E digo eu, claro, isto pode ir ao congelador. Quero dicir, Pode ir ao congelador. se o ter feito, conxélalo, acabas o cocido, ou Claro. aproveitas o cocido, conxélalo e despois tras unha festa ao mes e medio. ou 2 Sí, meses, sí. toma. Pode usar perfectamente. Bueno, que E maravilla. vouche dicir porque fixen moito isto. Por qué? Porque houve dunha vez en Entroido que fixen tanto cocido. Bueno, foi unha cousa... Pero tanto cocido, canto cocido? Pois moito cocido, 25 cachuchas, bueno, unha animalada. E despois, claro, quedou... Eu son fan, a mí non me gusta que veñan ali e que a xente marche con fame. Claro, xa. Entón puxen cocido, pero nas potas quedou ali a leche. Entón empecé a preparar así moito prensado. Moi ben. Sí. E despois, o sea, gusta a xente. Ti ves no restaurante por aí que a xente gusta. Sí. Xa verás que rico queda riquísimo. Que guai. Que vai decir ela? E agora porque...
O mesmo que a ti. Estes dous xa non fai falta que me metan no medio dos dous porque xa se pelexen entre eles. O sea, non fai falta, non sei que fajo aquí. Bueno. Botábanse de menos. Probar. Botábanse de menos. Sí, eu botei os de menos a todos. Sí, seguro. Seguro. Bueno, e agora que estás facendo como acompañamento, non? Vou facerlle unha bechamel co grelo que nos sobrou. Vale. E vou terminar con as amendoas. Oh, que Que lle queda moi ben o fruto seco no cocido. Para. Mancheime con fariña. Tiñas fariña, aí está, limpio. Entón, bechamel con as améndoas para o Bechamel con as acompañamento améndoas, sí. dese embutido prensado de restos de cocido que estamos Exacto. facendo no Voltas co prato do día de hoxe. Exacto. Maravilla. Vamos con Xulio, a ver. Bueno, pois isto con o meu acompañamento tamén. É o teu acompañamento que como vai ves aquí, neste vaso de batidora, botei unhos grelos que lle quitei un poquinho do cañoto, vale? Que gracioso. É verdad, non me daba conta. Mira, salemos chistes xa solos. Sí, verdad. Bueno, Quitaches o cañoto. é moi sinxelo. Leva o grelo, vai levar un poquinho de allo, Picado. picado para que nos axude a triturar ahora aí, Ajá. e un poquinho de aceite de oliva. Na máis. Vamos a facer unha especie de crema Ah. para potenciar un poquinho o sabor do Vale. grelo no arroz do cocido. No arroz. E mira que xa case está, No, e mira o como arroz, está collendo unha pinta. escoita, o arroz. Dame Moi importante, acordarse que non lle botamos nada de sal. nada de sal, porque xa está Nada de sal, salgado. Claro, porque senón a carne xa sigue botando un poquinho do sal. Mira, a xente cheira, ya. Home, claro, non lle vai cheirar. Vamos a ver quen está ali. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Creo que falo con alguén de Vilaboa, non? Sí, Con sí. quen? Con María de Pilar. Hola, María, que tal? Como estás? Bueno, estamos ben. Estamos ben? Un pouco nervioso. Estás nerviosa? Nerviosa, dixo? Dixo nerviosa, pero non ten que estar nerviosa. Non estés nervioso. Estás falando con xente da casa. Estás falando con nós que, vamos, estamos Sí, aquí todos os días. A ver, contanos, por 50 euros, que verdura lle botou Xulio ao seu arroz? Botoulle grelos. Correcto, 50 euros que marchan para Vilaboa. Un aplauso para María. Gracias. María, vente un día ao programa, Teño que ir, pero eu ir un día, pero que poida ir. No, claro, pero tens que vir un día, porque así xa quitas os nervios de vez. Claro. Sí, é verdad. Entendes? É verdad. Bueno, un bico enorme, María. Gracias, Cañota. Chao. Gracias a todos do programa. Nada, Chao, María. moitas gracias a ti. Chao. Bueno, pues mira, a roxa que se está estando e agora teño que facer un poquinho de ruido. Pero, espera, entón, para. Entón vou falar coa xente. Vale. Porque se vas facer ruido, Pero marcho pouco, a falar co público. Ti dai. Eu vou falar co público. Primeiro vamos falar con Eva, coa nosa convidada, con Eva de Moeche, que non sei como está vendo a historia, Eva. Bueno, ben, vai todo en bon rumbo. E todo parece que pinta... O le ben, non sei como saberá. Despois do que estiveches vendo agora, ti, quen crees que vai gañar? O sea, quen crees que vai levar o teu voto? Ai, é que non sei, hasta que non o probe, porque non daba un duro, Non me gustaba o dela, pero dixen eu, Cando saiu, todo me está tendo boa pinta. cando a saiu de verdad. prensar, verdad? Pois sí, dixen eu, pois ten unha pinta que te mueres. Verdad. Pero o arroz, pois é o arroz. Ao final os arroses sempre gustan. Sí, o arroz con Claro. todo, con huevos, co que faga falta. Veremos que pasa. A ver, mira, vamos falar con esta señora tamén. Hola, que tal? Como está? Hola, eu moi ben. Como se chama vostede? Julia, Julia, pois a ver, Julia, conteme, vostede é de cocido ou non é de cocido? son de cocido. É de cocido, moi? Sí, moito. Cal é a parte do cocido que máis lle gusta? Bueno, hai moitas cousas que me gustan. Bueno, pero dígame unha que lle gusta. Pois mira, gustame moito o caldo, O caldo. o caldillo. E sobre todo ahora no inverno que fai frío. Oh, como preste, E despois unha sopiña do cocido que está delicioso, me parece, pa mí. No, está. Entre outras cousas, pois, que che poido dicir máis? Calquera cousa. Bueno, gustame tantas cousas que agora xa precisamente logo nos poido comer. Bueno, malo será. Un aplauso para o público que temos hoxe con nós na Voltas co Prato. Gracias. Moitas gracias. Gracias, Vamos con Xulio. A ver como vai Xulio. Pois mira, eu Xulia, trituraches aí a salsa. triturei, mira, ves, parece incluso un pesto, Parece un pesto, é o que estaba pensando eu. Grelo, Como pesto. Mira que me gusta o grelo, pesto. aceite, pois é un pesto galego, mira. Un pesto galego. Grelo, aceite Galaico e pesto. allo. Un galaico pesto sin piñós. Sin piñús. Pero bueno, mira, vai nos dar color e vai nos dar moito sabor a grelo aí. Vale. Vale. Entón, mira, eso vai ser o isto ten que acompañamento do dar teu arroz. unha textura así melosiña, Ajá. Pódese secar máis, pode quedar máis caldoso, como se queira.
O importante é que o arroz este no punto. Vale. Sempre a proporción, 3 partes de caldo por unha de arroz. 3 partes de caldo por unha de arroz. Eso. Vale. Moi ben, pois está Xulio empratando, polo tanto é o momento de que Eva de Moeche se levante e camiñe cara a nós. Un aplauso para Eva. Primeiro botalle un vistazo, así, mira. Mira, con pouquiña orella, Con pouquiña orella, dixe. Con pouquiña orella, ves? Pero moito suelto, Ten moito suelto. A mí gusta un arroz máis seco. Vai, por Dios. Vaites, saltou a noticia. Escurrucho, Ai, Ti sabrás, non? ti saberás. Bueno, vale. Que Eva veu a meter caña, gústame que veña a meter caña. Sí. A ver. Hola, mira os puntiños. Que monada. Os puntiños aí de grelo. Moi ben. Vamos ver mentres tanto o de Begoña. Vai, Xulio, moi ben, E mira o de Begoña. O de Begoña ten pintaza. Sabes que parecen así os bloques, vendos así? Parece como o touciño, sabes? Sí. Mirade que ben está quedando, mira. Que bonito. Mira que preciosidade. Mira que doradiño. Mira que rico. Que preciosidade. Verdad? Sí. É unha propuesta que me encanta. Pódese facer con outras cosas, por exemplo, por sobreche un poquinho de polo, se engadimos un poquinho de auga con xelatina, podémolo prensar. Listo. Vale? Moi ben. Pois mira, en plata que hai que comer e mentre tanto aproveito e solto a segunda pregunta de concurso. Perfecto. Que é sobre ti, creo. Quen fixo un prensado de cocido? Eu, Begoña Vázquez. Como? Eu, Begoña Vázquez. 664-483-419. Tedes aí o teléfono do programa aquí abaixo, vale? Así que chamade 50 euros. Por favor, vente por aquí. Colócate aquí na zona de probar. Aí. E os cociñeiros que traen xa os pratos porque nos quedan 2 minutiños de programa, así que hai que comer, hai que papar. Bueno, semana maravillosa previa á matanza, porque sabedes que a semana que ven empezan as matanzas en moitísimos puntos de Galicia. Bueno, pois aproveitamos o cocido hoxe aquí. Receita de aproveitamento. Podes comezar a probar, Eva, a que fixo Xulio ese arroz con restos do cocido e que lle engadiu aí esa salsa de grelo, non? E por outra parte temos o que fixo Begoña, que estades vendo aí, o que vedes agora os da casa, que ten un aspecto maravilloso tamén, que é un prensado de restos de cocido. Dios. Algo, eu nunca ouvi isto, O do prensado. O do prensado do cocido, non, con restos de cocido. Con pan tampouco. Con pan tampouco. No, de verdad que non. Eleva tamén a crema e máis as amêndoas. Máis amêndoas. Creo que temos alguén de Sanxenxo por aí. Hola, que tal? Boa tarde. Sí. Hola, buenas tardes. Quen é vostede? Como se chama? Eu chamo Melissa. Vale, Edita, a ver, vamos a ir buscando 50 euriños. Quen fixo un prensado hoxe na súa receita? A muller esa que agora non me acordo o nome. Xa, pero é que o caso... Begoña. Como? Begoña, non é? Begoña, exactamente, Begoña. Bueno, moi bonito, O prensado ten que estar buenísimo. Ten que estar moi boa, que sí. Buenísimo. Sí, ten moi bo aspecto, a verdade que sí. Eu vou non probar agora, se me sobra un pouco, mándolle, vale? Mándamo para cá. Veña, un bico xigantesco, moitas gracias. Gracias a ti. Veña, chao. Ai, Eva, vou coller as máis cociñeiros. Eva de Moeche, veu aquí dando caña, pero agora toda a presión do plató está sobre ela. Eva de Moeche ten que decidir. Eva, 2 receitas de aproveitamento, pero quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Begoña. Begoña! Despois de 2 derrotas, Begoña volve a gañar. Moitos parabéns, Begoña. Moitas gracias. Está buenísima. Teme pinta de que estaban ricos os dous. Estaba buenísimo. Os dous. Pero este, o sea, encantoume coa almendra, coa bechamel, estaba boísimo. Bueno, pois moitísimas grazas, Eva, por estar connosco hoxe. Alégrome que disfrutaras. Señoras e señores, nos marchamos. Quedan agora coa Hora Galega mañán. Mais a voltas co prato. Chao. Ata mañán.